Había una playa aquí junto al convento de las monjas y una agua cristalina maravillosamente. La empresa nacional de celulosas en Pontevedra. La ría está contaminada. Durante años los vecinos denunciaron en la calle los vertidos ilegales y la contaminación. Para que esa sociedade non teña que soportar por máis tempo a presencia do complexo de celulosas en Nosa. A celulosa para nós foi un estrago grandísimo. Ence leva 40 anos ou 50 anos ubicada nesta ría, non? Esta empresa está morta. Quieren revitalizarla, pero está morta. Porque a ría é nosa, e non da celulosa. ¿Quién ganará el pulso en la ría de Pontevedra? Recibe la visita de su excelencia el jefe del Estado Generalísimo Franco. Que va a inaugurar el complejo industrial de la Orizaba. Está situado a 2 kilómetros de Pontevedra. La materia prima que se emplea es la madera de pino negral. La producción inicial de pasta de papel está calculada en 30.000 toneladas métricas al año. Ante la posible integración de nuestro país en el mercado europeo, se aspira a alcanzar las 100.000 toneladas anuales de pasta de papel. Atención, noticia importante de ultimísima hora que, insisto, está saltando ahora por teletipos, por agencias de noticias. El Gobierno de España otorga a ENCE la prórroga de la concesión de su fábrica de Pontevedra. Cargada de borralla e outra marea negra asolaga as nosas praias. Un especulador, vendido e traidor, quer vender esta terra sempre o mellor postor. Non podemos vivir na nosa terra xa sen empeñar a vida para toda a eternidade. É verdade, levámoslo todos no sangue. O capitalismo forma parte do organismo e se expande xeración tras xeración, de pai a fillo. Pedro Bicho, darémonos conta antes de acabar no nicho. Quemos sabe, diz que van montar outra central nuclear. Puta madre, que borrollo. Moitos postos de traballo han de dar. E se vamos todos pro carallo, que máis dá? Que lle vamos a facer? Nos temos que comer, temos que gañar o pan. Que pan? As migallas que te tirarán ventres. 4 danos a calaña forras hasta os dentes. Os más media atrofian as mentes dos seus televidentes. Sempre. Quen decía que a anarquía era unha utopía? As corporacións mandan ao goberno a cata. Non o ves? Non pode ser certo. Da igual a quen lle votes. Intereses demasiado fortes detrás. Non deixes que te podemos cambiar as cousas, sei que non. Pero eso son... Este era o meu hábitat natural, non? Eu era un neno pobre e os xogos que eu tiña pois eran a terra e o mar. A zona que hoxe ocupa a fábrica previamente era un areal, un deses extremos desa playa, dese areal. Temos constancia da presencia dun xacimento de época romana, posiblemente enfocado á explotación dos recursos pesqueiros, dos recursos do litoral. As playas eran cocheras Lourizán, que tiña 2, e ali entraba aínda o mar, con o cual si recordamos o que foi isto. Eran uns arenales preciosos. E cando íbamos para casa levábamos cheos de navallas, de berberecho,
de ameixa, porque aquelo salíamos ao paso. Toda aquela costa era a ledicia do mundo. Hai que imaginarlo así, porque así era realmente. Coas súas caliñas, coas súas praias. Unha diversidade de especies increíble, non? Fabulosa. Pois podías te topar cangrexos, podías te topar anguías, a pescar simplemente coa man os lorchiños ou a robaliza. Hasta o Ponte do Burgo, e a veces pasando, viñan ao redor da miña piragua uns delfines que chamábanse en aquel momento arroases. Entraban os arroases hasta ali, porque os bancos de sardiña chegaban tamén hasta lá arriba. Eso quere decir que había un enorme potencial, unha enorme riqueza nas rías que era obxecto precisamente de explotación durante prácticamente toda a súa existencia. Claro, nós pertencemos a xeneración que ainda coñeceu sin rematar a avenida de Marín. Imagínate todo eso cando era mar. Todo eso era mar. E un día desapareceu porque Franco vendeu a patria galega a unha empresa que dis que era un beneficio para España. Está situado a 2 kilómetros de Pontevedra y ocupa una extensión de 20 hectáreas. La materia prima que se emplea es la madera de pino negral. Entonces, no ano 54 se crea un instituto para montar unha fábrica de celulosas en Galicia. Non entra nadie a licitar esa concesión e despois faise cargo o INE e xa é o propio goberno o que mete no ano 56 a concesión. Naquel momento, eu creo que foi un erro monumental instalar unha fábrica nunha ubicación inexistente, que era a ría. Rellenar para facer eso foi unha auténtica barbaridade. Invade 600.000 metros cadrados de terreos roubados ao mar. Ence como empresa está pagando o pato de como se puxo. É dicir, cando digo pagando o pato é como se introduxo a empresa ali, é dicir, non foi colocada porque a xente a pedira, non foi colocada mediante un convenio limpo, foi unha imposición dunha dictadura. Eso arrastra a empresa mal que lle pese. Naquela campaña houve moita represión. Naquela concentráronse e xuntáronse na playa, no areal, no outro lado da autovía, no grande areal de a praia de Marisqueira. A praia toda chea de xente, non se vía a area. Eran miles, pero moitos miles. E bien como estaban todos concentrados e rodeados por xente armada. Despois, claro, enterámonos que eran os mariñeiros de reemplazo, os obrigados de Marín, da Escola Naval, e estaban todos armados de Mauser con bayoneta calado. E todos rodeando aquela xente. O balbordo era tan grande que oía eu perfectamente ali os gritos e todo, non? Houve xente que foi ferida. Cebáronse coas mulleres, porque eran a maioría da xente que traballaba na Ribeira, eran mulleres de todas as edades, desde moi pequeniñas hasta moi maiores, iban as netiñas coas aboas. Eses son os principios da celulosa que ninguén quere acordarse xa. Que se fixo na época de Franco, que xa houbo tiros para meter aí a Ence, xa houbo tiros, tío. Unha xente mariscadora, posiblemente sin moita preparación cultural, pero con unha gran intelixencia, dábase conta que aquelo iba a arruinar a súa próxima vida, e loitaron. Sobre todo mulleres que foron procesadas, que foron encarceladas, que despois soltaron e tiñase que presentar
cada semana en comisaría ou no cuartel da Guardia Civil. Os propios veciños estaban na praia e cando veu a xente apoiándoos con, digamos, cos barquiños, cas chalupas, joder, lle deron leña. É xente que foi á cárcel. Ele era unha rapaza, pero lembrase como os seus pais estiveron presos e levaron unhas boas tundas por opoñerse a algo que eles simplemente entendían que iba a acabar co seu futuro, como así foi. A primeira vez que fun eu a un cuartelillo da Guardia Civil foi pegando uns carteles de Ence el Nosa fora da ría. Aquel cartel famoso coa sardiña, coas espiñas á vista. E me colleron, me acordo eu que estaba, non sei, en quinto, en cuarto, en sexto de carreira de medicina, e era un fin de semana, e estaba estudando, e, bueno, salía de noite a pegar os carteles, e me colleron pegando carteles, e me levaron ao cuartelillo por pegar eses carteles. Fíjate si xa Ence tiña detrás todo o sistema político e mesmo represivo, non? Perseguindo a quen se atrevía a opoñerse, non? A que Ence se mantivera na ría. Moitas veces che din, bueno, é como protestades agora e non protestades daquela. E claro que protestamos daquela, o que pasa é que hai que querer enterarse tamén. O que non quere ver as cousas, pois non as ve. O que temos aquí son máis de 200 documentos, oficiais todos eles, referidos aos anos 64 e 65, é dicir, os anos inmediatamente posteriores á posta en marcha da factoría. A Deputación de Pontevedra, o Concello de Pontevedra, todos os concellos da Bisbarra, Pollo, Marín, Bueu, Cangas, Sanxenxo. Hai tamén documentos do Sindicato Provincial de Hostalería, da Confraría Sindical de Pescadores, do Sindicato Vertical da Pesca, da Irmandade de Labradores e Gandeiros, da Unión de Fabricantes de Conservas, do Departamento Marítimo do Ferrol, da Cámara Oficial da Propiedade Urbana e ata do Ministerio de Educación. En todos estes documentos o que se pide é que a fábrica sexa considerada molesta, insalubre, nociva, perigosa e contaminante, e se pide o cese da actividade. Toda esa documentación nunca veio a luz, porque, lóxicamente, na dictadura non daba publicidade a este tipo de documentación. Si nos sirve para saber, hoxe, para deixar constancia de que xa dende aquela todas as institucións, mesmo as institucións franquistas, estaban totalmente en contra da instalación desta factoría e pedían directamente o seu peche. Unha fábrica leva aquí 40 anos funcionando, lóxicamente había que saber que bota esa chimenea. Aí hai unha contaminación industrial grave e nós temos a impresión de que iso ten que influir necesariamente sobre a saúde da población. Cando ti naces como nacín eu nunha Pontevedra anterior, tes uns conceptos. Pero se ti viches desde meniño Ence aí metido e ves que subvenciona clubs, que subvenciona eventos, isto fai que non lle deas aprecio. Es decir, bueno, pois Ence un grao que temos aí metido en calquer parte do organismo e que non te decatas nin que o tes, me entendes? Que a contaminación que produce é nociva para a saúde, está claro. Que Pontevedra ten unha incidencia de asma, unha incidencia de bronquite crónica, unha incidencia de cancros posiblemente superior. Eso está bastante demostrado en moitos sitios de que hai unha incidencia maior e que son altamente contaminantes este tipo de fábricas, non? E iso influye negativamente na incidencia das enfermedades respiratorias e de outro tipo, non? E tamén de contaminación hídrica, non?
O Canalejo da Coruña, o Hospital Canalejo da Coruña, chamou un día para decir: andade con ollo que tendes o índice máis alto de nenos paralíticos cerebrales nacidos vivos en España. Nos, aquí en Pontevedra. La comarca, o municipio de Pontevedra, é un municipio que é número 1 de España en cáncer de próstata, cáncer gástrico e cáncer de pulmón en mulleres non fumadoras. Sempre escoitei a moitos médicos de Pontevedra decir por que non se facía un estudio sobre a incidencia en temas respiratorios, en temas da vista, en temas incluso canceríxenos. Non se fixo nunca un estudio desos en que eu saiba, vamos, en Pontevedra. Que non hai estudios prospectivos feitos e que non se van poder facer porque o incendio do arquivo da fusión dos dous hospitales provincial e Montecelo, que o noso tiña prácticamente 100 anos e o de Montecelo tería 50, non? Pois realmente é imposible de reproducir. En ese barrio onde nos vivíamos había, pois, era miña nai, outra veciña máis, miña sogra tamén tiña Parkinson, o sea, en un radio de, pode ser, 300 metros había 4 personas, 5, a de Guede tamén, 5 personas enfermas de Parkinson, en un radio de 500 metros ou así. E a min sempre me pareceu bastante raro eso e bastante extraño. A permanencia de Nosa con a liberación de mercurio, con unha fábrica que sigue empregando mercurio en la hidrólisis para a produción de cloro, e o paso do mercurio ao ciclo alimentario transformado en metilmercurio é irreparable. Eso non se desvanece, non se dilúe, eso non é certo que se diluya, pasará ao ciclo vital marino e se queda aí para sempre no fondo marino, non? Nos aquí en Pontevedra, en xeral, temos a impresión de que estamos ao redor de unha bomba contaminante, non? Nos éramos moi asiduos de Pontevedra, íbamos sempre, salíamos de Portonovo, collíamos autobús, como non tiñamos coches, collíamos autobús e íbamos sempre hacia a capital, non? Entonces, a chegar a Pontevedra sempre víamos aquelas chimeneas botando fume e nos díamos, nos temos que facer algo, algún día temos que facer algo. E o que fixemos foi unha canción que era a nosa única forma de protestar. Isto así non pode ser, basta sal! Non podemos aguantar xa nada máis. Non mirades ben o mar, que tan cheo de merda está, que xa nin os peixes teñen lugar. A nosa primeira rencilla con Celulosas foi cando un grupo de chavales da Xunqueira organizaron un festival onde traían a estrella daquele momento que era Triana, nós éramos teloneiros. Levade a merda poutro bar, levade a xa. Nos cartéis poñían Celulosas e nós non podíamos permitir eso, entonces dixemos que non íbamos a actuar. Deixa de arría en paz, basta xa. Acabamos de facer unha canción que falaba de todos os problemas de Celulosas, entonces nós non queríamos que salira a publicidade de Celulosas nun concierto que nos íbamos a dar, non? Os chavales do instituto foron os encargados de ir cartel por cartel borrando o nombre de Celulosas. O que fixemos foi actuar, e actuamos e foi un gran festival. Conseguimos enfrentarnos a unha poderosa fábrica de celulosas e creo que ao final en Pontevedra empezaba a surxir algo novo, non?
regateaba con o nombre de Non Celulosas en varias regatas, fixen con ela e nunca pasou nada. Toda a xente, incluso o presidente da Federación Gallega de Vela, entregoume un trofeo no Club de Mar de Aguete ganando con o nombre de Non Celulosas. De repente chega o trofeo Interclubs, un trofeo financiado pola Diputación de Pontevedra, e os dirixentes da Federación Gallega de Vela impídenme regatear, me descalifican das regatas, non me deixan regatear en unha regata, me penalizan por 8 meses sin poder regatear por levar o nombre a publicidade de Non Celulosas, que é unha reivindicación medioambiental. De pequeno, eu sempre tiña en miña cabeza que Celulosas era unha cousa que increíble que podera estar aquí, e foi crecendo en mí un sentimento de que algo tiña que facer, e iso foi o que me motivou a gastarme o diñeiro, na publicidade da vela, a gastarme o diñeiro en abogados, a gastarme salud, que sigo enfrentándome a todo o mundo, eu solo, pois non teño a axuda de ninguén, e non me importa. E máis, creo que fago ben facendo como fago, en absoluta soledade, e co principio máximo de que Celulosas non debe estar nesta ría. Punto número 7, a moción do Grupo Municipal do PSD da PSOE en relación á declaración de Mariano Rajoy Verín como persona non grata. Ten a palabra o señor Fernández do Partido Socialista. Volvo a insistir na necesidade de respetar o turno de intervencións das forzas políticas que están representadas. Xa sabemos que non lle gusta a algunha xente, xo sabemos, pero eso non quere decir que non teñan libertade de opinar. Igual que o señor Mariano Rajoy amplía a prórroga por 60 anos, nós temos o dereito tamén de apoiar. Por tanto, ten a palabra o señor Fernández. Miña nai ten 80 anos. Ela aínda recorda como eran as marismas de Lourizán. Cando foi o famoso pleno ese de recitamento da figura de Rajoy, eu comenzaba, non se me escoitou moi ben porque había un pouco de barullo na sala nese momento, non? Pero escoitaba con unha cousa que é certa, non? Porque é así, miña nai ten 80 anos, non? E miña nai coñeceu a playa de Lourizán. E ela sempre me dicía o mismo, ela tiña esperanza de que xa non eu, pero si o seu neto, que ten 22 anos, poidera ver outra vez aquilo recuperado e como era antes, non? Cando se aprobou esta nova prórroga de 60 anos, a miña nai tamén lle mataron esa ilusión. Xa non só a min, sino a miña nai, non? Agora xa sabemos que se non cambia a situación, o meu fillo e o meu neto tampouco haberá, non? E iso é moi triste. Esa esperanza acaba de roubarlla un goberno en funcións, porque sabe que nin ela, nin o seu fillo, que naceu cando se estaba construindo a fábrica, ningún dos dous volverá a velas tal e como eran. A decisión toma un veciño de Pontevedra que coñece de sobra a súa situación e, polo tanto, toma a pesar de saber o malestar e a indignación que iso vai a provocar. Temos xente
compañeiros e veciños do Partido Popular que cando se enteraron de que eran 60 anos máis é que alucinaron. Cando Franco nos lo deu por 50, que ahora en plena democracia un goberno en funcións nos lo dé por 60 anos, a min como menos me parece pouco creíble, me entendes? É dicir, non, isto non pode ser certo. Sorprendente que un goberno en funcións, cando se acaba a concesión no 2018 e estamos no 2016, toma unha decisión deste tipo. Sempre tes a esperanza de que non sexa verdade o que pensas que vai ser, non? E que non fose tan descarado así nun tempo de desconto de goberno, non? A mí me deixou shock no momento que mo contaron. Non pode tomar unha decisión unilateralmente como é prorrogar unha concesión dunha fábrica durante 60 anos e máis cando ten a case toda a poboación dese lugar en contra. Dicía antes unha rabia, unha sentirme burlada, sentirme vendida. Moito noxo, non? Moita rabia, non? Se me tomaron o pelo, simplemente como se me permita a expresión, un vacile, que te estaban vacilando, simplemente. Isto que fixo esta xente pareceme un pelotazo dunhas dimensións acojonantes, única exclusivamente. Isto agardaba que antes das eleccións do 20 de decembro o goberno Rajoy deixase feito pois ese último servizo, non? Ese último, digamos, gran favor. Unha condena que lle caeu a Pontevedra e que temos que agradecerlle única e exclusivamente ao Partido Popular. Votos en contra, abstencións ninguna, votos a favor. Que a declaración de persoa non grata tivo máis case de poético que de político, non? É sabido que as mocións nos concellos non teñen un valor, digamos, executivo. Por tanto, aprobada a declaración de Mariano Rajoy como persona non grata. Foi unha perfecta visualización da Pontevedra que camiña a marxe de Ence, que quere facer outras cousas e quere ser coñecida pois pola súa vida cidadá, polo seu comercio, pola vida da cidade, e da Pontevedra que foi coñecida durante moitos anos porque ao pasar pola autoestrada, segundo veña o vento, cheira a Ence. Prevaricación, conexión ilegal, ilícita, irregular, non temos ninguna prova para afirmalo, pero sí que é certo que as conexións existen. Estes señores se lle consinte absolutamente todo. Un empeza a atar cabos e di, bueno, aquí pasa algo raro. Cando empezas a mirar quen está sentado no Consello de Administración de Ence, pois te das conta. Casualidade ou non? Pois iso non o sabemos, non? Poderes fácticos, poderes económicos, aínda siguen tendo moito poder e toman decisións en contra dos intereses xerais, non? Torcen camiños, trocan lindeiros, comprendes? Teñen poder, teñen amistades. Se entendemos porta xiratoria como o paso de unha persoa da política que ten responsabilidade sobre un eido determinado a unha empresa que ten, digamos, competencias directas no ámbito no que esa persoa tomou decisións, pois en Ence falamos sobre todo de tres persoas, non? A máis coñecida, por ser a máis mediática, posiblemente sexa Isabel Tocino, que foi ministra de Medio Ambiente no goberno Aznar. Carlos del Álamo, exconselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. Está Pascual Fernández, que foi responsable de augas e de costas no goberno de Aznar. Resulta sospeitoso, como mínimo, que o director de Ence Pontevedra este casado coa subdirectora xeral de Coordinación Ambiental da Xunta de Galicia, que, entre outras cousas, ten que tramitar os expedientes contra empresas contaminadoras. Por lo tanto, estamos ante unha relación, unha serie de relacións, mellor dito, que entra no eido puramente da política, da ética e, se quere, da estética, non? Por exemplo, Isabel Tocino renova como conselleira de Ence pola súa especial dedicación á empresa, segundo xustifica a propia empresa, apenas 2 meses despois da renovación da licencia, non, da autorización para estar, mellor dito, na ría de Pontevedra. Era ilegal que Ence quedase en Pontevedra ata 2018 e deixe de ser ilegal porque se reforma a lei para que deixe de ser ilegal. Parece que é unha maneira de burlarse de todo o mundo, non?
cando se lle dedica terrenos que son de todos, públicos, a unha actividade económica que beneficia solamente a un sector, que é o Consello de Administración e os accionistas de ENCE. É probable que alguén dos que ahora facilitou esta prórroga de 60 anos o acabemos vendo sentado no Consello de Administración de ENCE. Porque hai intereses económicos detrás e deixar amarrado de alguma maneira, en fin, un tema que é un tema escabroso e complicado, non? E nós non temos por qué regalarlle a uns potentados que queren facer diñeiro. Pois mire, que se vayan co diñeiro a Panamá e que traballen ali. A nosa riqueza é gratuita, foinos regalada. Eu son pontevedrés porque vivo en Pontevedra hai moitísimos anos, non? Xa cando cheguei aquí vin iso situado nese emprazamento, pois eu creo que se foi instantáneo, non? Ainda penso que estarei moitos anos dando guerra en Pontevedra e, por tanto, verei eso, non? Verei cando poidamos por fin dicirlle adeus ao veciño máis incómodo de todos os pontevedreses. Primeiro, é inaxeitado o emprazamento que se lle buscou. Segundo, contamina a auga da ría e contamina a atmosfera, non? Que contamine, que se vaya fora da ría, que non pode ser, porque a degradación que está chegando esta ría xa chega a uns niveles que non son tolerables. Dicen, non, o que bota é o vapor de auga, hombre. Miren ustedes, os domingos pola tarde, ustedes botan unha cantidad de lixo por aí arriba, de nube oscura, que non é vapor de auga. É que é tan incomprensible isto de ENCE, que se ENCE contamina, que se ENCE non contamina. A ver, é unha empresa que ten un delito ecolóxico. Celulosas está condenada por delito ecolóxico continuado desde novembro do ano 2002. Non só estuvo incumplindo a legislación vixente desde a súa instalación en Lourizán hasta esa fecha, senón que, ademais, estuvo provocando a mortandade ou a desaparición de algún dos recursos naturais e incidindo negativamente sobre os recursos naturais, sobre o medio ambiente e sobre a saúde da población. Había unha espuma sempre no mar, había sobre 30 centímetros sempre de espuma no mar. Un color, como digamos, a Coca-Cola, e con todos aqueles bancos de escuma sempre flotando por riba. Se saltan a torera toda esa legislación, siguen permitindo unha fábrica de cloro nun núcleo urbano que está utilizando ademais unha tecnoloxía que utiliza mercurio. Que iba a mellorar, de que os vertidos xa non iban a contaminar, de que non iba a cheirar. Que non me veñan con historias, porque isto, o tema de que están quitando o cheiro, están o dicindo desde os anos 80, como mínimo. No ano 67 dicía que non cheiraba, e hoxe, estamos no 2016, e di que vai intentar reducir o cheiro, pero que ao 100% non vai a poder reducir. Eu acórdome de hai 10 anos con publicidade de pronto Pontevedra olerá rosas e dixo, oiga, mire usted, que non somos, nós xa estamos acostumbrados. A realidade é que ENCE, mesmo agora, sigue incumplindo a legislación, e esa é unha realidade, e ese é o objetivo. Que cando un ten unha industria, a contaminación cero realmente non existe, non? É unha obviedade que celulosas é unha industria contaminante. As falsas promesas e as mentiras, eso é un continuo na labor de ENCE. Unha fábrica
nociva e peligrosa non pode estar dentro dun casco urbano. É certo que o 95-98% do que sale de aí é vapor de agua, pero o resto son gases nitrosos, sulfídricos, etc. Cos datos de Ence na man se pode ver que incumple a legislación. Que si eso mataba as plantas, que nos faría a nós, non? Este é un pazo cunha arquitectura, penso que en Galicia non existe outro paralelo semellante, cun estado de conservación aínda hoxe recuperable, pero con un gravísimo problema de ubicación. E podes restaurar, digo restaurar, non digo rehabilitar, digo restaurar este pazo, pero que fas con el despois? Podes destinarlo, por exemplo, que sei, a celebración de congresos, etc., pero temos un enorme problema, que ter unha fábrica realmente, iba a decir maloliente, pero bueno, problemática enfrente, carecer de paisaxe, carecer de todo tipo das, digamos, das características que moveron a Montero Ríos a situarse e a escoller este lugar. Tan pronto empezou a fábrica a traballar, desapareceron todos. Marcharonse, foi un éxodo masivo, pero ademais dunha soa vez. Toda esa xente que puido irse para outro lado marchou. E aquí só quedamos pois os pobres, os que non tiñamos para onde ir. Esa é unha das cousas que perdemos. Todos estes chalés se converteron en niños baleiros, quedaron aí arruinados, basta que estea Ence ao lado para que só bote para atrás a calquera. Marcharon, lógico. Xa, evidentemente, foi unha zona que quedou deprimida. É lógico. Esta zona é moi difícil, de feito no noso barrio ahora non vive máis que 2 ou 3 personas, a maioría das casas están abandonadas, non vive ali máis que o que non lle queda máis remedio, o que ten que vivir aí, porque o resto da xente que pudo marchar foise, está completamente abandonado o barrio. Mandei facer un estudio sobre o tema da mobilidade inmobiliaria de toda esa bisbarra e ali non se vendía ni se compraba, pero nada, nin un cacho de terra, nin por suposto unha casa, ni nada de nada, o sea, que só ese dato xa nos dá a entender un pouco o dano que facía Ence ali, non? Que esa é unha zona que o nivel, digamos, das viviendas e tal, digamos, o precio e o valor catastral, digamos, baixara moitísimo. Se podes vivir en outro lado, como vas a irte a vivir aí? É absurdo. O contrario do que fixo Montero Ríos. Nós teníamos 2000 metros de finca e podíamos haber feito unha piscina na finca, non podías, porque non podías estar seguro un rato, porque de repente che venía un olor a lejía tan grande, e iso que tiñes que meter os rapaces dentro da casa, non podíamos disfrutar de vivir no campo, porque a veces estabas fora, eso, se che queimaba a roupa, se che queimaba as lechugas e queimaba eso, que nos faría nos respirando eso. Si non temos aí esa defesio, isto explota, non? Isto sería o lugar onde todo o mundo quería conocer, visitar e disfrutar, non? Toda esta zona que foi a parte Lourizán, Gandarela, a xunqueira de Gandarela, un grande humedal que vai todo por aí para atrás, todo ese era o meu hábitat de pequeniño e agora velo tan arruinado, tan degradado, pois que moitas veces dan ganas de, non sei, de morrer.
Sabino Martínez, son bateiro, pontevedrés, terceira generación xa de bateiros, xente que vivimos da acuicultura marina de Pontevedra. No barrio da Moureira, que somos da Moureira, pois vivíamos, penso que todo o barrio madrileño vivía da pesca, do marisqueo e da acuicultura. E ahora mesmo en Pontevedra pois non queda, de uns anos para cá, aproximadamente uns 50 anos, non queda ni siquiera unha familia. Eu penso que somos a única familia de Pontevedra que quedamos, que vivimos un pouco da pesca artesanal de toda a vida. Meu abuelo, meu pai montan as primeiras bateas dedicadas ao cultivo do mexillón, as montan aí nun carpinteiro de Ribeira que estaba aí pegado aí ao Colegio das Monxas de Placeres. Esas bateas producían un mexillón de unha calidad excepcional, sobraron 60, 62 por aí aproximadamente. Empezaron a ir a menos, o marisco morría e non había maneira de cultivalo. No ano 70 aproximadamente se abriron as concesións da zona de Bueu e se trasladaron as bateas para lá porque aquí xa era imposible traballalas. La cantidad de xente que vivía en Maringái, non sei, 50 ou 40 anos da pesca, pois ahora mesmo quedan 4 barcos. Nunca se presenta tampouco análise da cantidad de familias de Campelo, Combarro, Lourido, é dicir, desa zona da ría que vivían no marisqueo e da cantidad de postos de traballo de familias que deixaron de vivir del. A pesca de baixura desapareceu e o marisqueo quedou, pero quedou, pois, cada día deteriorándose máis e máis e máis e máis. O mellor e o maior dos bancos marisqueiros que había na ría de Pontevedra naqueles anos, nos anos finales dos anos 50, está tamén debaixo da fábrica. E agora que son abuelo, penso que estas generacións que veñen aquí atrás, que eu penso que isto vai a pasar, xa, esta profesión non se vai a pasar xa a ser unha historia, xa. Pouco a pouco que nos están botando fora do mar. Xa nos botaron a nós dali para ali, dali xa nos botaron para lá, e seguimos, e seguimos botando cada vez máis fora da ría hasta que desaparezca a nosa actividade. Eu non coñezo a ría Sinense porque as decisións para ese destrozo que provocou esa ubicación tomáronse antes de que eu e a miña xeneración nacese. Pode haber xente que pense que coa prórroga de 60 anos Ence xa está aí, pero non é certo. Seguimos tendo capacidade social, capacidade de movilización e capacidade de intervención para seguir loitando porque o obxectivo de que ese complexo industrial Ence e el Nosa abandonen a súa ubicación sexa posible, pero se se chega a facer a papelera estaríamos falando de outra cousa. Aí foi onde o Concello tuvo un traballo fundamental utilizando todas as competencias das que dispón en materia urbanística e en materia de disciplina urbanística e as exerceu contundentemente para impedir que se fixesen as obras. De feito, paralizamos as obras da papelera. Si confío en que esta loita de tantos anos, esta loita social, pois que consiga ese obxectivo e que si aspiro a ría recuperada e a vela sen Ence e sen o complexo industrial. Xa non só porque a vexa eu, senón polo dereito que teñen as seguintes generacións a coñecela como a miña non a coñeceu.
Estou sentindo o seu perfume embriagador, coa forza dun olfato de mariscador. Esta mañá non me duchei, pero esa nube disimula o meu olor. O medio ambiente respira mellor, aforro en auga en desodor. Ante, é que senón non rimaba. Desodor. Ante. Eu son o que escribe normalmente as letras. Eu sí que trato de saber un pouco do que falo. Este tema xa é un pouco máis complexo, aínda que te documentes un pouco, pois segue habendo moitas cousas por descubrir, pero sí que tratei de documentarme un pouco. E logo hai temas que por oídas, non? Porque ao final, por exemplo, o prezo da tonelada de eucalipto, non sei se é exactamente ese que decimos na canción, pero sí que é un tema recorrente dentro de calquera persoa que teña unha finca en Galicia e que ao final acaba tendo eucaliptos plantados. Pois mira, por aquí pódense plantar uns alcoholitos, porque tampouco hai moitos por Galicia, non? E logo aproveitas e vendes a madeira e paganche moi ben, porque creo que pagan a 30 euros a tonelada, que é un prezo magnífico. E de paso, pois, contribúes á reforestación dos nosos bosques. O monocultivo non é interesante para ningunha comunidade, non é interesante para ningunha terra, non é interesante cara ao medio ambiente. O monocultivo sempre é prexudicial. Na Galiza temos máis da metade de todo o eucalipto que ten plantado Portugal. Solo no noso territorio sendo un tercio de Portugal, unha sobreexplotación en toda a regla. Se bota, sen control ningún, é un árbol hipercompetitivo que acaba coas especies que temos autóctonas, xa está ocurrindo de fai moitos anos, non hai protección das autóctonas fronte a case a protección ou as axudas que hai para plantar ese eucalipto, pero é certo que o prezo que se pagaba por tonelada dende fai 15 anos ou 20 anos agora, pois prácticamente disminuiu a mitade. Hai demasiada oferta para moi pouca demanda. A única demanda que fai do eucalipto, concretamente esta provincia, sobre todo en Galicia, son dúas factorías en Galicia, que eucalipto que vai para Navia, Asturias, e eucalipto que vai para Ence, que temos aquí abaixo en Pontevedra. Todos esos árboles que hai por aí, que son? Senón o roubo, a expoliación absoluta dos nosos montes. O que hai que facer, en boa lógica, é recuperar o monte para o que tiña que ser, non para un cultivo e ademais monocultivo dunha única especie. Por lo tanto, ahora temos unha eucaliptización de monocultivo en toda a provincia de Pontevedra, igual que no norte de Portugal, que cambiou absolutamente a paisaxe, que contamina desde o punto de vista do aire e tamén na ría. Miña abuela decía, eu desde a miña casa vivo no Alto de Luso, eu desde a miña casa antes veía bueu, evidentemente. Por que agora non se ve bueu? Por que hai ese impacto visual? Porque están todos os eucaliptos por aí. Non temos Ence porque hace moito eucalipto. Temos moito eucalipto porque está Ence. A gran tragedia de Pontevedra é Ence, pero a gran tragedia de Galicia é o eucalital. Que unha vez que se fan 3 cortas e desde logo 4 cortas de eucalipto, inmediatamente ese monte non sirve prácticamente para nada e é moito máis caro recuperalo, incluso co precio do propio monte, non? O monte non pode estar como está hoxe en mans de un monocultivo de eucalipto que só ten un objetivo, que é alimentar esta fábrica de pasta de papel. O eucalipto foise introducindo e foise plantando pouco a pouco. E máis, o eucalipto, se mal non me lembro, trae Frei Rosendo Salvado, de Australia, das súas misiones, sobre todo para desecar zonas húmidas que eles entendían que producían infeccións. Era un mosquito que vivía na zona húmida, pero a cousa diferente é que nós, racionalmente, sabendo desa competitividade e dos moitos tamén prexuicios que conleva, nos adiquemos a plantar os eucaliptos. Algo así entende perfectamente que non vai ser bo.
Calquer persona que pense con sentidiño, sin estar influído por nada, dáse conta que eso é un pastiche que está ubicado aí, que está facendo daño desde o punto de vista do impacto visual, do impacto ambiental e do desenvolvemento racional dunha ría que é única no mundo, que impide o crecemento da cidade e, sobre todo, a explosión, non como referente de calidade de vida, de calidade urbana de todo o fondo da ría de Pontevedra e da propia cidade de Pontevedra, non? Todos os postos de traballo son importantes e a min doime todos. Non podemos supeditar a recuperación da ría de Pontevedra a un 1% do emprego, con todos os respetos que me merecen todos os traballadores. Recuperar a ría xeraría non un 1, nin un 2, nin un 3, nin un 4, probablemente por enriba dun 5 ou dun 10% de actividade económica alrededor deso, non? Dun estudio que en tempos de Cuíña, fíxate se xa hai tempo deso, se fixera, no que se probaba científicamente, podemos decir, que un cambio de actividade, unha regeneración desa zona e pasar a actividades lúdicas, deportivas, marisqueiras, etc., era moito máis productiva para a bisbarra de Pontevedra, Marín e tal, que o feito de que estivera aí Ence. E eu creo que unha comarca como Pontevedra ten que vivir da explotación racional da pesca, do marisqueo, tamén do monte. Pois ahora mesmo Pontevedra, temos puerto en Pontevedra, temos unha cofradía de pescadores, temos un gremio de mareantes con máis de 500 anos de historia, Pontevedra é cuna de grandes navegantes, e ahora mesmo a desgracia é que en Pontevedra non queda ni un puto mariñeiro, o sea, perdón polo de puto, non queda ni un mariñeiro na Moureira. O que estamos aceptando a cambio duns cantos postos de traballo e duns poucos cartos é destruir o noso entorno, destruir a nosa paisaxe, a nosa terra. Un suicidio industrial desde o punto de vista da pesca, do marisqueo, do turismo, é dicir que as fontes de riqueza de Pontevedra non se poden basar somente na fábrica de papel, non? Por lo tanto, non vale un crecemento, non vale a actividade económica a calquer precio, como valía nos anos 60 ou nos anos 70. Se pensamos, hoxe é Ence, mañá é Corcoesto, seguimos con esa mentalidade, chegará un día no que non exista absolutamente nada e todos sexan fábricas, sí, todos con postos de traballo, pero non terán nada alrededor esas fábricas. Unha importantísima línea de contenedores se traslada para Marín, pois, oiga, pois non é só Ence do que pode vivir o Porto de Marín, como dicía aquel, non só de pan vive el hombre. Isto é unha industria absolutamente de enclave. Esa enclave é unha industria que chega, que invirte cartos e que ao final destruye o medio e que xenera pouca actividade económica local. Xenera moita actividade económica para o Consello de Administración e os accionistas, pero non a nivel local. Nos o interpretamos como unha condena a 50 anos. E de repente xa ves que se transformou nunha cadena perpetua. E agora que? 60 anos máis con Ence na ría? Non sei, visto a cousa está bastante fodida. Ao mellor non lo revocan como revocaron outras cousas no Supremo, non? Ou no Constitucional. Algún día se vai a conseguir que Ence marche da ría e vai a ser antes destes 60 anos, non? Non está todo o peixe vendido. Temos dereito a recuperar unha ría que, ademais, é única, non? Estamos convencidos que aquí 60 anos máis non van a votar. Aquí se vou a decir un coño, que coño saca Pontevedra desta xente?
Ni siquiera Ence cree, nin quere, estar 60 anos máis na ría. Pero que todo isto cambia, eu son igual o máis esperanzado de todos. Ence fora da ría, peche xa. As batallas que non se ganan son as que non se pelean. Pero que os nosos fillos e os nosos netos poidan ver a ría como acordou os nosos pais e abuelos. Non creo que haxa ninguén vivo agora mesmo que poda aspirar a ver como sería a ría de Pontevedra sen Ence. E deixarlle aos nosos fillos, aos nosos netos, pois un espacio natural mellor co que nós recibimos, non? Sobre todo por los netos, xa temos unha neta e eles son realmente a nosa razón de ser e de vivir. Isto é unha cuestión de corazón, de sensibilidade, levámoslo dentro, non? E é algo que nos mata. Que vivir en un mundo sen celulosa e xa está. Eu son unha muller moi positiva. Ence non vai quedar aí se eu teño un pouquiño de vida para impedilo.